Ola, moi boas noites e benvidos un día máis a Hoxe por Ti, o programa social e solidario de Popular Televisión Galicia. Unha semana máis aquí nos atopamos para falar de voluntariado, integración, desenvolvemento e solidariedade, coñecendo e achegándonos os axentes que traballan para facer deste mundo un mundo mellor. Hoxe falaremos de axudas persoas en recursos, de promoción da mocidade activa e do coidado do medio ambiente. Se queres saber máis, vémolo no sumario. Agares Oigaxe son os impulsores do curso de fotografía social que están a realizar rapaces recén saídos do proceso de protección de menores. A través destas clases aprenden a expresar a súa percepción do mundo mediante a fotografía. Cafés Pendentes é unha iniciativa que convida a realizar unha acción solidaria baseada na confianza. Consiste en pagar anticipadamente un café a alguén que non ten recursos para levar un trago quente á boca, axudando así as persoas necesitadas. O Día Mundial do Medio Ambiente pretende dar unha cara máis humana aos temas ambientais, fomentando o traballo polo desenvolvemento sostible. A campaña deste ano céntrase na concienciación para reducir os desfeitos de alimentos. Fotografía e inclusión social son dúas actividades que se poden mesturar. Así o demostra o curso de fotografía social promovido por Agareso e Igaxés, dúas entidades que traballan a prol da inclusión e da concienciación social. Desta vez deseñaron unha iniciativa dirixida a mozos e mozas en apoio familiar, para que estes poidan aprender os segredos da fotografía e a vez saiban como empregar a súa linguaxe para entender e expresar o mundo que os rodea. A fotografía tamén pode ser un vehículo para a inclusión social. Desta premisa parte o curso de fotografía que estiveron a recibir durante 3 meses un grupo de rapaces en apoio familiar, unha iniciativa promovida pola Asociación de Reporteiros Solidarios Agareso e pola Entidade de Promoción da Mocidade Activa Igaxés. Estamos aprendendo a manejar o que é un pouco as cámaras profesionales. Bueno, yo estaba acostumbrada a utilizar la mía, que es la más básica de todas, estas digitales, y para mí fue un mundo. Descubrí maravillas con la cámara. Saber hacer un balance de blancos, de filtros, hacer bastantes cosas, que el lenguaje técnico de fotógrafo suena bien, pero el lenguaje cotidiano suena chino. A mí me gustó siempre la fotografía y llegué al curso a través de IGAES, que me ofrecieron, me dijeron del curso este que iba a haber y si estaba interesado en venir. Y le dije que sí, claro, a mí me lo pensé ya, digo sí. Empregar a fotografía para entender mellor a nosa sociedade é o que estiveron a facer este grupo de mozos. O curso de fotografía social promovido por Agareso e Igaxés xurdiu como resultado dunha colaboración entre estas dúas entidades, ambas implicadas na inclusión e na sensibilización social. Un pouco por iniciativa persoal de Emerson, que é o monitor deste curso, pues él tiña un especial interés en facer un curso con rapaces, con adolescentes, con mozos, e un pouco foi Agareso quen nos fixe un pouco esta proposta a nós para facer un curso de fotografía un pouco orientado a, bueno, pues por unha banda, contemplar a inclusión social como método de traballo, como realidade a que aproximarse, e por outra banda, pues tamén para que o curso servise un pouco de estímulo para as ferramentas persoais dos participantes, por así decirlo, ¿no? Fue una idea que se me ocurrió a mí luego de haber participado en un proyecto en la cárcel de Alhama, donde Agareso también participa, y tuvimos un taller de fotografía donde enseñamos durante un tiempo a cómo usar una cámara a los internos de la cárcel. Entonces, a mí lo que se me ocurrió era que podíamos buscar otros colectivos a los que les pudiéramos enseñar a utilizar las cámaras. Y bueno, aparte de utilizar las cámaras, era como enseñarles cómo afrontar los temas y la manera que tienes tú de ver las cosas y cómo poder transformar lo que ves, ¿no? Os participantes deste curso son rapaces de entre 17 e 21 anos que se atopan en proceso de saída do Sistema Público de Protección de Menores. Todos eles están ao abeiro do Programa Mentor de Inserción Sociolaboral levado a cabo por Igaxés. O Programa Mentor é un programa, digamos, que se ocupa da fase de saída do Sistema de Protección de Menores. Nos o que facemos dende o Programa Mentor é intervir, apoiar a estes rapaces
no seu tránsito cara a vida adulta. O apoio consiste basicamente en, bueno, pues, tratar de estimular neles a adquisición de ferramentas persoais a todos os niveis, non só para a vida diaria, senón tamén para continuar a súa formación e, por suposto, aproximarse, acceder ao mundo de traballo como unha vía indispensable para iniciar a súa vida de maneira independente, emancipada e completamente autónoma. Estuve 2 años viviendo en los centros que tienen ellos, en la tutelada y luego en la asistida. Me está ayudando una orientadora a lo que es la búsqueda de empleo y a manejarme un poco con eso. Aparte de charlas de orientación de empleo, de inserción de empleo, búsqueda activa, sobre todo relacionadas con búsqueda de trabajo y para hacer un currículum y así. O obxectivo deste curso é que cada participante aprenda a manexar unha cámara e a expresarse con ela, a vez que lle permita observar o mundo dende unha perspectiva inclusiva e solidaria. Sempre me gustou porque a fotografía é unha forma de ver as cousas desde unha perspectiva. Y bueno, no es como sacar una foto un día que sales con tus amigos, es más a fondo y siempre me sentí atraída por la fotografía. La fotografía tiene la ventaja de que tú cada vez que haces una foto pues aplicas cierto criterio, ¿no? O sea, tu manera de ver las cosas, tu manera de entender el tema, tu manera de manejarte dentro del tema. Y entonces lo que pensamos fue que si teníamos una serie de temas sociales que podíamos abordar, primero teníamos que entenderlo para podernos manejar dentro de él, ¿no? Al principio era, ¿por qué no vamos a hacer las fotos de una vez, ¿no? Y yo decía, no, primero tenemos que entender el tema, tenemos que hablar, cada uno tiene que contarme qué es lo que piensa de ese tema, tenemos que tener una parte de investigación para nutrirnos un poco más y luego al final la práctica. O curso de fotografía social promovido por Agares Oígaxés levouse a cabo durante case 3 meses. Ao longo dos cales, os seus participantes aprenderon cuestións teóricas sobre a fotografía, pero sobre todo puxeron en práctica os coñecementos adquiridos. Tuvimos segmentado o curso en 3 partes, ¿no? A primeira foi unha parte teórica, onde conocieron as cámaras, tanto las profesionales, las reflex, como las compactas y los otros tipos de cámaras que hay en el mercado, para saber qué cualidades tiene cada una y cómo saber aprovecharla más, ¿no? Luego tuvimos otra parte de práctica en exteriores, donde salimos a comprobar si realmente habíamos logrado aprender lo que habíamos hablado en clase, que también era importante. Y la otra parte que se llevó a cabo también fue que decidimos afrontar una serie de temas sociales, sobre todo para que los alumnos aprendieran a visualizar un tema, a organizarse dentro de ese tema, a buscarle un enfoque, a buscar una forma de trabajo. Tuvimos la colaboración de un chico que se llama Pablo, que es de aquí de Vigo, que tiene 19 años, que padece una discapacidad visual, y entonces él nos permitió acceder a su vida cotidiana, al interior de su casa. Era hacer un poco retratar la vida de la persona con esa discapacidad, los problemas que tenía tanto para estudiar como para vivir normalmente, y representar un poco el afán de superación que tiene ese tipo de personas que tienen un problema. Estuvimos con él viendo cómo tenía adaptado el ordenador para poder trabajar en el ordenador, cómo tiene una telelupa para poder leer documentos. Y bueno, también vimos cómo toca la guitarra, cómo la convivencia con su familia, que eso era parte muy importante de la historia, cómo la habíamos armado. Y bueno, creo que son experiencias que luego, aparte del resultado fotográfico que puedas tener, lo que la propia historia te deja a ti, ¿no? La verdad es que a mí me gustó bastante, porque aparte de tratarlo como un actor, entre comillas, para nuestro trabajo, también lo traté como un amigo, como si fuera un amigo. Lo acogimos entre todos los del curso como si fuera uno más del curso y estuvo agradecido, como nosotros, de hacerle las fotos. Para
Para calquera adolescente, a actividade creativa pode converterse nun eixo moi eficaz de expresión e desenvolvemento persoal. Pero cando se trata dun adolescente sen apoio familiar, esta opción pode ser decisiva para reforzar a súa autoestima, as súas habilidades persoais e o seu empoderamento de cara a unha vida independente. Pensamos que, bueno, que o proceso creativo é unha maneira especialmente estimulante de fomentar ese empoderamento, non? A fin de contas, do que se trata é de que un se entusiasme facendo as actividades que sexan, e cando son actividades creativas, pois aínda con máis razón. Lo interesante es que luego descubres el potencial que tiene cada uno, ¿no? Porque tú planteas una historia de una perspectiva, pero son ellos los que la asumen y los que le dan la forma. Y al final nos salió muy bien. Cafés Pendentes é unha iniciativa que naceu en Nápoles no ano 2008 e rapidamente se estendeu por todo o mundo. En Galicia xa temos varios establecementos que se aderiron a esta campaña, un deles a Cafetería Max en Vigo. Neste local, calquera cliente que tome un café pode deixar outro pagado pendente, e así, cando unha persoa sen recursos precise un trago quente, poderá disfrutalos grazas á solidariedade do resto dos cidadáns. Baixo o nome de Cafés Pendentes, xa se implantou en Galicia unha iniciativa das que chegan o corazón. Inspirada nunha costume italiana que naceu na cidade de Nápoles, os Cafés Pendentes son un acto altruista que demostra que o ser humano, mesmo en tempos difíciles, segue a ser humano. Consiste en que los clientes, al pagar su café, pues dejan pagado otro café para otra persona que no puede pagarlo. Para moitos, a costume de pedir un café pola mañá ou despois de comer é algo trivial, pero moitas persoas non poden disfrutar deste pequeno prazer xa que a súa situación económica non llo permite. Entramos nunha cafetería, pedimos un café e pagamos dous. O segundo café queda pendente, dicimos ao camareiro. El colle o diñeiro e gárdao nun bote aparte. Así é como funciona a iniciativa dos Cafés Pendentes, a través da cal os clientes poden deixar un café pagado para que algunha persoa sen recursos poida disfrutar dun sorbo quente. La maioría non se enteran, la maioría lo ofrezco, se lo ofrezco cando lo veo, sabes, veo que lo necesitan. Es una cuestión de ética, ¿no? Que cada uno, ¿sabes? Si puedes pagarte un café, no vas a abusar de otra persona que te lo pague, ¿no? A Cafetería Max en Vigo foi unha das primeiras da cidade en unirse a esta iniciativa. Difundida a través da internet, os establecementos que se están a aderir á campaña aumentan cada día, participando deste xeito nunha iniciativa altruista necesaria en tempos de crise. A través de internet, pues, navegando, encontramos la página e nos parece unha buena iniciativa. Vamos. Desde la semana pasada ya hai dos cafeterías máis en Vigo que se uniron a la iniciativa e supongo que con el tiempo, cuantas máis se unan, mejor. Esta cafetería, situada na Rúa Areal de Vigo, leva escasos meses acollendo Cafés Pendentes e o seu propietario asegura que esta iniciativa está a funcionar. Cada vez que alguén paga un café pendente, este é anotado nun cartel que hai na porta. Así, cando unha persoa sen recursos teña ganas dun trago quente, sabe que nese establecemento hai Cafés Pendentes. Os Cafés Pendentes son unha iniciativa que traspasa fronteiras. Nacida en Nápoles no 2008, estendeuse por toda Europa rapidamente, chegando tamén á Argentina e ás grandes capitais. En España correu como a pólvora grazas ás redes sociais. Twitter e Facebook encargáronse de que o que entrou no país por Barcelona se estendese despois por todo o territorio nacional.
sendo moitos os establecementos que se apuntaron á iniciativa de apoio a persoas descoñecidas e sen recursos. Os centros hostaleiros que deciden participar nesta xenerosa iniciativa tan só teñen que visitar a plataforma virtual que apoia esta causa. En cafespendientes.es poden descargarse o distintivo co que as cafeterías son identificadas polos clientes altruistas. E unha vez rexistrado na web, o establecemento pasa a formar parte da lista de locais que desbordan doses solidarias de cafeína. A actual crise económica fixo que o número de persoas sen recursos aumentase alarmantemente. Polos arredores da estación de trens de Vigo, que é onde está situada a cafetería Max, pasan diariamente moitos transeúntes e xente necesitada. Mas agora todos saben que teñen a oportunidade de tomar un café neste establecemento. Al ser un sitio de paso, al tener la estación de tren aquí tan próxima, pues pasa mucha gente, ¿no? Y de todo tipo. O cartel da porta é o único reclamo para estes potenciais clientes. Dentro da cafetería, todo o resto do establecemento ten a apariencia dun local normal, se non fose porque a solidariedade e o altruismo están presentes en cada rincón. Pues la verdad es que no lo publicitamos mucho, o sea, está un cartelito puesto ahí y simplemente se anotan los cafés que hay pagados. De hecho, ahora con el último reportaje que hicieron en la prensa, pues aumentou o número de xente que contribuye. As persoas que participan nesta proposta altruista fano porque pensan que é máis bonito deixar un café a quen o precisa que pedirse un para si mesmo. Iniciativas solidarias como esta son as que fan falta para axudar o gran número de persoas que hoxe en día carecen de recursos económicos e en moitos casos non teñen nada que levar á boca. Con xestos como este, espérase que frases como dous cafés e tres pendentes comecen a escoitarse nos bares e restaurantes de toda España. Para os que duviden da bondade desta iniciativa, este é un proxecto baseado na solidariedade e na confianza, pois os locais que se apuntan a este movemento están concienciados e sensibilizados con esta causa. Simplemente una persona que no puede llevarse nada caliente durante todo el día, ¿sabes? No puede comer nada caliente durante todo el día, pues por lo menos algo se toma, ¿no? O 5 de xuño celebrouse o Día Mundial do Medio Ambiente, unha oportunidade para chamar a atención sobre a necesidade de coidar o noso entorno e de promover o respeto á natureza. O lema deste ano, Pensa, aliméntate, aforra, quere concienciar a cidadanía de que é preciso reducir os desfeitos e as perdas de alimentos, pois cambiando os nosos hábitos podemos diminuir o desgaste medioambiental. O Día Mundial do Medio Ambiente é un dos principais vehículos que empregan as Nacións Unidas para fomentar a sensibilización mundial sobre o medio ambiente, así como promover a atención cidadá e a acción política ao respecto. O obxectivo deste día é dar unha cara máis humana aos temas ambientais, motivar que as persoas se convirtan en axentes activos do desenvolvemento sostible e fomentar a cooperación dos povos que garanta un futuro máis próspero e seguro.
Día Mundial do Medio Ambiente celebrouse o 5 de xuño. Este ano tivo como lema Pensa, aliméntate, aforra. Trátase dunha campaña orientada a reducir os desfeitos e as perdas de alimentos, buscando a concienciación cidadá sobre este feito. Segundo a FAO, cada ano desperdicianse 1,3 billóns de toneladas de comida, cifra que equivale á produción alimentaria de toda a África subsahariana. Ao mismo tempo, unha de cada 7 persoas do planeta deítanse con fame cada noite e máis de 20.000 nenos de menos de 5 anos morren de fame cada día. Tendo en conta este enorme desequilibrio e os efectos devastadores que supón para o medio ambiente, o lema deste ano, Pensa, aliméntate, aforra, pretende dar a coñecer o impacto que teñen as nosas decisións alimentarias e como podemos actuar dun xeito máis consciente. Actualmente, o noso planeta trata de ofrecer os recursos necesarios para os seus 7 billóns de habitantes. Sen embargo, a FAO estima que un terzo da produción alimentaria pérdese ou é desbotada. Este feito é altamente prexudicial para as fontes naturais de recursos e xera consecuencias negativas no medio que nos rodea. A campaña Pensa, aliméntate, aforra quere facer conscientes os cidadáns de que cambiando os nosos hábitos podemos reducir o volume de desfeitos, aforrar diñeiro e disminuir o impacto medioambiental da produción de alimentos. O desperdiciar comida, estamos a desperdiciar tamén todos os recursos empregados para producila. Así, por exemplo, producir un litro de leite supón gastar 1.000 litros de auga, e producir unha hamburguesa supón un gasto de 16.000 litros de auga. Todas estas emisións de gas durante o proceso terán sido en balde se desbotamos os alimentos. De feito, a produción global de alimentos ocupa un 25% da superficie habitable, un 70% de consumo de auga, un 80% de deforestación e un 30% de gases. E, por tanto, unha das actividades que máis afectan a perda da biodiversidade e os cambios no uso do solo. Para tentar solucionar este problema, hai que tratar de tomar decisións informadas. Estas implican elixir aqueles alimentos cuxo impacto ao medio ambiente sexa menor, como pode ser a comida orgánica na que apenas se empregan produtos químicos. Outra opción é elixir produtos en mercados locais nos que non foi necesario o transporte e, por tanto, non supuxo tantas emisións de gas á atmosfera. En definitiva, trátase de pensar antes de alimentarse e así aforrar para protexer o medio ambiente. Esperando ter espertado un pouquiño a vosa conciencia medioambiental, chegamos a fin do noso programa de hoxe. Recordade que se queredes poñervos en contacto connosco, podedes facelo a través do noso e-mail hoxeporti@popularTVgalicia.net. Tamén podes atoparnos na rede a través de Facebook, búscanos co nome Hoxeporti. A semana que ven aquí estaremos de novo para amosarvos máis iniciativas sociais e solidarias que se desenvolven en Galicia. A cooperación internacional terá un especial peso no programa da semana que ven a través de varias organizacións médico-humanitarias que traballan no terceiro mundo.
Se queres saber cales son, agardamos o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.